Bueno, o único que saca en limpo a nosa organización é que hoxe lle podemos decir aos 140.000 galegos que non teñen prestación que non van a facer nada por eles, porque a súa resposta dice que non vai a facer nada con eles. É tanto así que a súa resposta é lamentable na autocomplacencia. Fíxese vostede, 149.000 persoas que non reciben ninguna súa prestación é tanto como decir que 4 veces a miña cidade non ten prestación. A miña cidade é Vila García. Imagínese vostede 4 cidades como Vila García donde ninguén recibe prestacións. Eso é unha bolsa de miseria inaceptable para calquer gobernante. Pero é certo que vostedes son autocomplacentes coas súas cifras e está absolutamente igual a realidade da xente. E tanto así que podemos decir aquilo de que a crisis está acabada, que hai menos paro que cando empezou a crisis, a xente que traballa cobra menos, as multinacionais aumentan os beneficios, por todo, por lo tanto, todo lle saiu ben. Lle saiu ben a estafa da crisis. Lle saiu ben aos políticos como vostedes que están ás órdenes de outros engañar a cidadanía que a crisis para que acepten condicións de vida peores, para que acepten que a partir de agora hai que asumir que un tercio da nosa poboación vai estar en desemprego toda a súa vida, para asumir que terán peores prestacións, peores pensións e ainda así peores situacións. Pero non só iso, vostede acaba de dar a receta, un novo modelo de emprego, que o seu objetivo é que a xente teña emprego, emprego a calquera prezo. Ese plan de empleo juvenil que dice que titulados de este país tendrán que trabajar para empresas privadas por apenas 500 euros. Miseria y esclavitud. Vostede modificó o empleo de este país de calidad por esclavitud. Y vostede plantea que a partir de ahora, cualquier trabajador que quiera trabajar, os tendrá que caer a cualquier precio y en cualquier condición. Lo que dicen más de una vez en este Parlamento, y vuelvo a insistir, vostede haría su trabajo por 500 euros. Sería capaz ni siquiera de resistir 2 días con 500 euros. Sería capaz de cambiar o seu vestuario e darse un plenario como fai con 500 euros. Esa é a realidade do país. A xente non ten capacidade para vivir, ni siquiera para sobrevivir, polas políticas do Partido Popular que quere acabar coa xente do país.